Miñas donas, meus señores, e xentiña que aquí estades, a terra de Gargamala, a benvida imos dare. Merced ás pandeireteiras que os cantares nos legaron, no serán das nosas letras, versos vos ides deixarnos. A muller en Gargamala traballou sempre arreo, mais ao chegar a tardiña facían serán no torreiro, a cantar e a bailare, tanto mozos coma vellos, cantigas ían botando na compañía de instrumento. Tamén veu aquí un poeta que chamaban Celso Emilio, na longa noite de pedra, aquí unha denuncia fixo dun home de Gargamala, invisible pros veciños. Podedes ben escoitarme ou cantalo aquí comigo. Cuco Pérez y segundo, veciño de Gargamala, viúdo maior de idade, propietario dunha cabra e dun terrón que produce 5 dúcias de patacas. Fuco Pérez segundo, furibundo iconoclasta. Pai dun neno engaranido, chantado diante a cabana, por teimoso inconformista, téñente fichados gardas, por herexe descreído. Figas beatas, Fuco Pérez sin segundo, ninguén sabe o que che pasa. Outra volta, Tes o día, tes a noite, tes os paxaros da alba, tes as estrelas do ceo, tes as rúas e as estradas, Fuco Pérez sin segundo. Que che falta? Gargamala é unha aldea de Mondariz que se localiza nas estribacións da Serra do Suído, vale? A Serra do Suído é unha das montañas senlleiras da provincia de Pontevedra. Gargamala ten 4 barrios principais que se chaman O Barro, que é onde estamos, Boente, Mourelle e a Rúa. Ten aproximadamente 270 habitantes, chegou a ter 700. Unhas canteiras que deron pedra, non se recorda xa dende cando. Moitas desas pedras estiveron nos que son os campos dos petróglifos, cando non se lle daba nin aprecio nin se sabía o que era. Vese desde aquí a torre da igrexa, que é unha estrutura defensiva, ten un escudo de armas pola parte de atrás, despois cando pola tarde podedes velo. Foi mandada a facer ou foi feita polos condes de Salvaterra. Titúlase así Un toxo, unha estruga, unha erva. Soñan as poetas xuntarse, no serán do ar e do poema, Gargamala en catarse, de amizade feiticeira. A tardiña ule a erva, con verbas de monte e de mar, con verbas de namorar, un toxo, unha estruga, unha erva. Soñan palabras xuntiñas do peito do ar e do poema, bicos consoantes nas liñas, fillas de cada poeta. A tardiña ule a erva, con verbas de monte e de mar, con verbas do bo namorar, un toxo, unha estruga, unha verba. Soñan as letras cun serán de voz perpetua, doce cantiga, lingua eterna, dándolle vida ao val. A tardiña ule a erva, con verbas de monte e de mar, con verbas do bo namorar, un toxo, unha estruga, unha verba, un toxo, unha estruga, unha verba. Encheremos o peito ata marcar as costelas, falaremos coa boca grande espindo o que cargamos, non ficaremos impasibles deixando que nos eclisen, bateremos nas súas frontes para que abran ben os ollos e miren a todos lados, que por moito que nos ignoren, Non poderán calarnos. Seguiremos mendigando, si é preciso, nas rúas e nos bares. Calquer recuncho é bo par soltar os versos que agochamos. Non poderán con nós, mentras a palabra siga viva na gorxa, disposta a sentirse libre para chegar onde realmente importa. Deitados de lado na inocencia, enchendo canastros con augas de océanos, estivados canda elas, tempos fora de compás, camiños diverxentes, paxaros inesperados e tamén encrucilladas que, sen nós sabelo, irían tecendo o que nunca tería sido. E dáme por pensar que aínda así, e a pesar diso, arderán tizóns no forno dos tempos mortos, e a vida, imparable, apreixará o seu destino nos brazos da vella árbore, preñada de carriza e lique, onde sempre aniñarán os terneiriños. Navia. Un río, un castelo, unha ponte. Uns fillos que sementan fillos lonxe. Unha muralla de tesos acinchados, dous feridos de taberna nunha noite. Unha praza, un muiño, unha fonte. Unha copa de país no bochinche, unha feira morrendo que sen remedio, unha moza solteira por despiste. Un borracho, un afogado, un folgazán. Un cemiterio lóbrego en Penasinceira, unha paisaxe parda no setembro, unha paisaxe arrexa en primavera, unha igrexa, un cura, unha campá, unha muller lavando no alargo, unha troita collida no Curveira, un inverno longo, coma un parto, unha viúva, un vello, un tolo, unha xeada amoreada 20 días, unha porta pechada ás 11 da mañá, un fatado de cans de romaría, un neno, unha vaca, un pranto, un pescador coa cesta ao lombo, un burro tirando dun arado, unha estrada retorta, un papo roibo, un neno, unha vaca, un pranto, un encoro que ha de vir unha noite, uns veciños armados de berros, uns políticos decidindo dende lonxe, un neno, unha vaca, un pranto, un agora de vellos e de mortos, de esquecemento e de abandono, un porvir negro coma un corvo, un neno, unha vaca, un pranto, Navia, un pobo, o meu pobo. Cando vos dixen que esta era terra de canteiros, fixádevos de onde extraían a pedra, porque aquí temos un petróglifo. Sí. Detrás deses eólicos, a serra que se ve máis atrás, é xa a serra do Xerez, Portugal. Aquí, aí arriba, era donde facíamos os seráns os martes, os jueves, os sábados e os domingos. Bueno, así quedou a fónica, eh? Foi do serán. Sí, no. Despois diso, tocábanos a empezar o serán dúas mozas ou tres, porque eran moitas mozas. Eu era así, pero viña con elas. E cando se empezaba, non se empezaba coa pandereta. Botábanse tres coplas, máis vai empezando máis baixo e despois subindo, e así xa se xuntaba todo o barrio. Viñan os mozos de Frades, de Cernadela, da rúa, de todo, polo contorno este. Pero ás veces os mozos viñan e ao mellor gustáballe unha moza. E a moza iba a bailar con outro. E se despois non lle daba vez pa el, porque había que botar os cinco bailes coa mesma moza, a mesma moza co mesmo mozo. Se non xa había, como non fixéramos, collían a luz do carbure, que era o que se alumbraba con el, tirábanosla por alí adiante, alajábanos a cuadra, era colmada de colmo e de ramalleiras, alá xa se alajaba todo. A semana seguinte xa tiñamos que empezar outra vez a facela. Como viñera outro que tal, volvía a mesma. Empezábamos no mes de outubro, nos finales, e despois hasta o martes de carnavales, seguíamos con esa rutina. Parábamos o martes de carnavales, porque os curas levaban a súa religión, e nós tamén tiñamos a nosa. Bueno, de aí empezábamos o domingo de Pascua. O martes de carnaval xa lle botábamos a copla de adiós martes de Entruido, adiós meu compañeiro. Hasta domingo de Pascua non toco máis o pandeiro. Bueno, ya así seguíamos. Pero non era iso solo, eh? Porque nós aí divertíamos así, pero ao salir da misa, o pandeiro non podía faltar, como nos decíamos, á tarde xa tocábamos na iglesia. E despois cenábamos e viñamos pa aí, sobre as 9, 9:30 da noite. Festa, vamos. E dábanos o tempo que traballábamos todo. Sí, traíamos todo traballado. Aquí, como curiosidade tamén, decir que para convocar a xente, os cabreiros e tal, se tocaba o corno, non? Sí. Pero, dada a proximidade que hai aquí ao mar, o corno tamén eran as buguinas, esas caracolas. Sí. E hasta cando durou todo ese ambiente? Ese ambiente durou hasta Durou pouco, verdad? Durou pouco. Cantos días? 17. Foi cando terminou os seráns, porque os curas mandábanos a Guardia Civil. E viña a Guardia Civil e a cuántas veces escapou por ese monte para arriba, e ese nos pescaba, sempre se tiñas cada un, e era de multa. O sea que a Guardia Civil perseguía os seráns. Sí. Pero era mandado polo... Foi a reminiscencia da posguerra inmediata, quedaron aí. Que non se divertiramos. Vamos a andar un pouquiño porque senón... Tanto que non se aquí. Estaba a Guardia Civil a entrar pola porta e unhas señoras a cantar dentro. Viva la media naranja, viva la naranja entera, viva la Guardia Civil que va por la carretera. E a Guardia Civil na porta. Ai. É seguro que si non. Eu son tan vella que xa teño un gozo. Piramidal, bueno, xusto debaixo de aquí deste eucalipto, sí, que está coroado por unha ermida. Sí. Esa é a ermida de San Nomedio. A ermida de San Nomedio, Mar. San Nomedio. Todo xunto? Sí. E de que concello é? Las Neves. Ese sí, ese é San Nomedio. As Neves. Pero o primeiro de acá, non o de alá. Claro, o primeiro de acá. Ah, vale, vale. Vale. Pois cando o sol está en San Nomedio, aquí din que é o mediodía. Por eso o nome. Ah. O nome se supón que o santo chamábase Nomedio. No, porque a lenda conta que eran sete irmáns. E un deles morreu afogado no río. Entonces, os demais, para que non volvera a pasar unha traxedia, cada un ocupou un monte da zona. Anda. E el, como era o que quedaba xusto no medio, San Mamed, pero derivou a San Nomedio. Ostras. E San Mamede, pero Vaya. San Nomedio. Bueno, pois que saibades que aquí o santo, o mesmo dous, o Deus, non era ni Mamede nin Nomedio, era o sol. Ostras. Vamos. Era? O sol. Que sempre foi un referente. Bueno. Chámase o Carballo dos Rochos. O Carballo? Dos Rochos. E xa non hai memoria de canto tempo se leva aproveitando este carballo, porque se facían podas para quentar as cociñas de toda Fixemos moi grande hoxe, pero bueno. Eh? Como que se aproveitaban as podas? Se facían podas no pero se facían podas con tal maestría que ti ves que o árbol sigue sendo armónico. Sí. Pero esto se fixeron podas durante moitísimos anos para facer leña. Antes non había masa forestal que hai agora, estaba todo aproveitado de outra maneira. E non habería eucaliptos tampouco. Por aquí abaixo, Non había, daquela non. Por aquí abaixo hai uns muiños que vamos a ir despois. Primeiro vamos ao petróglifo e despois vamos aos muiños. E a auga que alimenta esos muiños vén do río Barragán. O río Barragán xunto co Verdugo son os que forman a ría de Vigo, vale? Imos entón para aí. E os eucaliptos que os plantaron nos anos 60, por aí, 60, 70, 80. Uf. Aquí vai aparecer, aquí vai aparecer. Espera que vou poñer a doble tracción. Sí, por aí. Serra Maia. Eu sí que me acordo que me mandaron coas fillas. Aí, e eu pousei. Por allí, por la aldea ahora ya no van, porque antes al principio. Hai xente que vai a micro a ver. Pero, por exemplo, Visitei a tumba de Lois Pereiro co cadáver do paxaro do xogo ruín de Pimentel na man. Na man. Que me perdoe, non puiden cuspir na súa lápida. Recei algúns dos seus poemas, amorosamente. Lavaríalle os pés. Que sería da súa gabardina, das lentes de sol, da delgadeza extrema? Dos versos que lle quedaron por facer. Que difícil morrer en paz co malditismo. Esixe o esforzo dun cadáver a contracorrente, dun paxariño cego que voa na eternidade entre versos. Todeira ameazado. Entran por todas as partes, corren como bestas famentas arrodeándote. Olen a túa auga como vampiro ole o sangue, ollan o teu verde como vacas famentas. Ai, Cotodeira, tamén ti estás ameazado. O teu ar deseña euros, non hai pel da túa carne que se libre das súas pezuñas, nin silencio que se salve dos seus tambores da morte. Tamén están por todas as partes, son ameaza do teu corpo virxe, da riqueza da túa carne e da beleza da túa pel. Acamparemos en ti, se é preciso. Non queremos ter que soñar os amenceres que en ti son reais, nin imaxinar un mundo que en ti xa temos. Sentada nas túas pedras quero seguir sendo nena para seguir tendo nelas a casa da miña imaxinación nese silencio que me acouga. Subo devagariño por ti arriba e o teu verde de infindos tons, o recendo, a salvaxe e o teu corpo irregular liberan en min o fume escuro dun avance enganoso. Acamparemos en ti, se é preciso. Liberaremos a nosa voz na túa defensa, proclamando a nosa inconformidade ante as intencións que ameazan a túa existencia. Somos poetas, tolas e tolos, e ilusionados e ilusionadas, pobriños e pobriñas, ante os ollos que sempre adoitan calar. Río eu por tola, salvada da cegueira que non me impedirá ver a realidade. Acamparemos en ti, se é preciso. Grazas. Bravo, Toña. Aos amigos da infancia de Castroverde. Xa non quedan cerdeiras nin pexegueiros, xa non quedan carballeiras nin soutos, nin segas, nin mallas, nin matanzas do porco. Xa non xogamos ao frontón nin ao fútbol no atrio da igrexa, nin ás chapas, nin ás bolas. Xa non corremos co aro polo Bulleiro abaixo cara a Bolaño, nin somos Robin Hood con frechas e arcos sacados dos paraugas. Xa non facemos cabanas enriba das árbores, nin imos ao Dentón, nin á Souta, nin aos Cogomelos. Xa non agatuñamos por ti enriba, ata a xanela, para alí, ás agachadas, fumar os nosos cigarros. Pero seguimos vivos, seguimos existindo, fitándote dende aquí abaixo cos ollos agarimosos e virxinais da nosa afastada nenez. En ti fican as nosas pegadas naqueles buratiños que tan ben coñecíamos e que grazas a eles te abrazábamos como lagartos arnais. Aí permaneces, impávida ao paso do tempo, un bocado máis feble, pero en pé, torremaguada, restos dun castelo outrora senlleiro, aldraxada e profanada, saqueada ata ficar en coiros, para despois, por séculos, ser esquecida. Solitaria na túa dor, por compañeiros lagartos, cobras e escánceres, por emisarias as túas amigas choias, de bico e patas vermellas, anunciadoras do tempo. Cantas lembranzas, esquecida e amada torre, guardadas na túa fortaleza impoñente e sobranceira. Cantos soños, cantas ledicias e penas escondidas entre as túas egrexias e feridas pedras. Torre que nos arroupa, que nos acalma, coas súas incorpóreas as de águia protectora. Invisible, pero sempre presente no noso maxín. Que sería de nós sen a túa presenza? A morte, o colofón a unha historia de séculos. Ben querida e amada Torre da Homenaxe. A ver, temos o cuíño de Xandalén. Estes muiños, non sei se vistes algunha vez, chámanse muiños de cubo, porque se fai unha canle de pedra donde se recolle auga e baixa por esa estrutura circular de pedra, que é un traballo increíble dos canteiros, aí colle presión a auga e move as aspas do muiño que se ve que estaba aquí arriba. Non son muiños que collen, que collan a auga polas aspas de abaixo, senón que o fan por altura. Chámanse muiños do cubo. Aquí, cando viñamos a rexistrar o recorrido, tal, había un pouco máis de caudal. Non sei se vistes na páxina Este xoguete, que é unha auténtica maravilla, é unha mini central, porque cando vai un pouco máis de auga, empeza a rolar e é precioso. Letras caprichosas que nunca paran de saltar e non podo máis. Liñas inquedas que nunca paran de moverse e os meus ollos non aguantan máis. Palabras tolas que non paran de moverse a través e a miña cabeza vai explotar de arriba abaixo unha vez máis. Imaxinación. Substantivo femenino. 1. Facultade de formar na mente imaxes ou cousas reais ou irreais, materiais ou abstractas. 2. Imaxen falsa ou sen fundamento real. Imaxinación. Imaxino os nosos corpos deitados ao carón. Imaxino o sorriso dun meniño. Imaxinar, imaxino moito. Unha vida, outra vida, unha morte, outra morte. Imaxino, imaxina. Imaxinación. Imaxino escapando. Imaxino escapando da realidade na procura dun lugar. Imaxino un lugar, un corpo, só un corpo. O meu corpo, só, nun lugar, imaxinando. Nunca facemos, só imaxinamos. Imaxinamos, de nenos imaxinamos, crecemos imaxinando, vivimos imaxinando, e morremos imaxinando. Imaxinando sempre outra vida, imaxinando e esquecemos de a vivir. Hei de ver no furado da pedra onde están depositadas as bágoas que nunca chorei. Só a ti te culpo do colapso do meu mundo, abalado na noite por un exército de sátiros negros. A resposta é clara, non hai esencia. O musgo ocupou a matriz na que antes descansaba o verde. Foron petar na porta do descontento os que antes bramaban pola liberdade. Hoxe todo é silencio, ninguén fala. Só escoitade e darédesvos conta de canto custa un desvarío. Cravos atravesando a alma é o prezo a pagar por tanto frío. Ecos, ecos das árbores que levan aquí máis ca nós. Ecos, ecos das polas que rompen como os nosos plans. Ecos, ecos das follas que xa non están como as nosas compañeiras emigrando cara a terras novas. Ecos, ecos dos ríos como a creba das nosas augas preto de dar máis vida. Ecos, ecos de paxaros como as nais cantando ás súas pequenas ao carón do seu peito. Ecos, ecos do vento como a mudada nosa pel. Ecos, ecos do sol como a nosa vitalidade. Ecos, ecos da choiva como as nosas bágoas. Ecos, ecos de Galiza como unha sutil identidade. O chinero que queda detrás da porta ao esta abrirse leva aí pendurado moitos anos, gardando o tempo nas súas lacenas. A cociña de leña agora queima días e no forno aínda coce unha empanada rechea de recordos e uvas pasas. Do teito colgan restras de chourizos, enchidos de tempos mellores e de grasa que escorre polas paredes. No vertedeiro hai louza que nunca foi lavada. A fame non deixa sobras. Temos gardada nos beizos unha cantiga moi vella, unha cantiga que soa como tesouro de meiga, e a cantamos como a vento, o vento da sementeira. Canta, miña filla, canta, canta como as ceguiñas que cantan para manter os seus fillos, canta como cantaron as toliñas do monte, enfeitizadas do demo. E sacouga os teus medos e soñemos sen durmir. Canta, miña rula, canta, canta gardando por sempre na túa gorxa os versos das nosas leiras, voando coas cantareiras. O carballo de Gargamala. Laio xordo na noite, estourido seco, arrepiante de morte. Na estrada de Fozara, outra gavia profanada por gadoupas asasinas polas costas, a traizón, a outro home lévanlle a vida. É o sangue roxo do roxo que un infame falanxista nunha mañá de xiada fixo tinguir a erva de aldraxe, de inxustiza. Canteiro de Gargamala, o carballo é morto, Xosé Amoedo Fernández, paseárono por roxo. Ano e medio fuxidío polos montes e muíños, polos foxos, mil agochos entre ocos e acubillos. Dra fraga do Barragán, deica serra do Suído, O carballo lisca da morte, mais axiña é detido. Na enroxada lareira aínda as muxicas estralan acompasando as agardas co latexo medorento polo home, polo pai. Lealdiniña de 6 anos teima, e o papá, cando ha chegar? E tras as mans malfeitoras as tebras xa non se esvaen, cambadelas no camiño eternas pra filla e nai. Lapas traidoras na casa queren borrar as lembranzas, escorrentar delas o pranto, sinalalas para sempre, invisíveis, marxinadas. Viúva e orfa sofren en silencio a máis atroz das represalias. Aquí remata o percorrido, xa vamos entrar outra vez de novo na aldea. Temos que darlle as grazas á Asociación de Mulleres de Gargamala, a Muruga, e á Asociación Ecos de Gargamala, que son as que nos permiten facer todo isto, as que nos convidan ao xantar e as que nos prestan toda a súa sabedoría para poder facer isto.